Sin máis, paso a agradecer a todos os que participaron. Sí que é certo que notamos que estes últimos anos, e aquí hai dos membros do xurado que se o poden decir, que hai participación, que hai xente interesada en participar neste certame, o cal, bueno, pues nos enche de orgullo e nos dá pulos para seguir convocando este premio. E sin máis, para non enrollarme máis, paso a ler a acta do premio do 12º concurso de relatos curtos da Sociedade Liceo 2015. O xurado do 12º premio de relatos curtos da Sociedade Liceo 2015, formado por Antón Ribeiro Coello, Xerardo Agrafoxo e Pedro García Vidal, reunidos en Noia o 30 de abril de 2015, decidiu otorgar o premio á obra presentada baixo o lema Fátima. O xurado considera que Subindo a Marea é un relato de homenaxe a un galego que combateu contra o nazismo nas praias de Normandía. Se trata dunha historia realista caracterizada por unha axeitada ambientación do conflito bélico e onde cun estilo literario directo e sinxelo se refliten os sentimentos dos soldados, a conciencia do protagonista e o tráxico desenlace. A Berta correspondente plica, o autor da devandita obra resultou ser Xulio Romero Suárez. Noia a 30 de abril de 2015. Nada máis, creo que temos aí o gañador, e cedo a palabra a Antón Ribeiro Coello. Hai moita xente que di que os premios non deberían existir, pero creo que sí, porque é a única maneira de que moitas vocacións se confirmen, de que moita xente que pasa horas e horas construindo castelos no aire, pois poidan chegar a máis de alguén. E ás veces a min achegaseme moitísima xente que di que quere ser escritor. Eu casi sempre animo a todo o mundo. É verdade que non sempre todo o mundo nace para ser escritor. É dicir, ser escritor, digamos que non se estudia para ser escritor, non hai unha carreira que digas que vas a ser escritor. O que máis se pode aproximar é pasar polas facultades de filoloxía. Pero sí que é verdade que a veces detectamos en xente que ten esa necesidade de escribir e non todo o mundo vale para ser un bo escritor. Escribir, calquera pode escribir, todos estamos alfabetizados, máis ou menos por sorte, un lápis costa moi poucos cartos. Para ser pintor ainda tens que comprar material, pero para ser escritor simplemente con un lápis e un papel podes escribir. Outra cousa é facelo ben. Decidímonos por este relato, pois por o que dicíamos en acta. Tamén nos encheu bastante o feito de que collera un personaxe que loitou no desembarco de Normandía, que era un personaxe de Outes, e tamén, bueno, eso tamén nos pareceu un motivo para nós, polo feito, non digamos local, pero polo feito de que estaba máis preto de nós, e incluso Xerardo nos oíra falar deste home. E, polo tanto, decidimos e creemos que acertamos, porque creo que xa non é o primeiro relato, non estamos descubrindo un autor novo, sino que xa ten gañado máis premios, me parece. Alegrámonos moito, pois esperamos que a partir deste relato que se vaya multiplicando, que sea un pasiño máis pois no teu camiño de escritor, e que sigas escribindo e facendo ben. Máis nada, moitas gracias, e supoño que agora daremos xa a entrega ao autor. É unha aventura real, non é unha aventura das que decimos agora de que vamos a casa de turismo rural e facemos a cabalgata un cabalo vello castrado. Se chama aventura, ou tirarse desde un cantil nun paracaídas ou parapente, ou desde unha ponte chamallo puenting. Aventura que a veces é a vida que te obliga. Aventura esta xente que ven do norte de África, por exemplo, unha patea destas, é o mesmo pasa cos galegos durante moitos séculos, non? E a nosa xuventud non o sabe moitas veces. Non sabe que as circunstancias, a pobreza, a necesidade obliga. É ese aventureiro por natureza. E eso se olvida. Estaría ben que a mocedade soupese estas cousas, non? E por iso, cando lín a historia, emocionoume. A que dei información, colaborou comigo un irmán que sabe moito de historia, e soume libros, mira a película de Salvaza, Soldado Ryan, sabendo que había un galego aí no medio, un emigrante, que solamente quería seguir adiante, que chegou aí sin querer.
sin querer, porque non o buscou, non era un héroe, era unha persona corriente, normal. E morro ali nunha playa. O río a xente esqueceuse de ver, e non soubo nada. Entón, é moita pena, é unha historia dun loitador que loitou hasta o último momento, e a sorte, ás veces, pois, é contraria, non hai nada que facer. Pero, bueno, pero merece a pena que se recorda. E nada máis, daros as gracias por estar aquí, e ojalá, pois, se a cada esa revista que teñen vosta sociedade, pois, que o besades, porque se merece que se acorden de verdade. E gracias.